¿Y ese globo por ahí? ¡Hola, amiguiñas! ¡Hola, amiguiños! ¡Son eu, Luisiño! E hoxe, veña falar vosto libro que imos ter no lendo contigo o sábado 24 de novembro, ás 12 da mañán en Donas, na Casa da Lectura de Espazo Lectura. Contaremos co libro Muriel de María Canosa, que nos acompañará na sesión. Un libro que foi Premio Merlín de Literatura Infantil no ano 2017, editado por Segais, e cunhas ilustracións de Lucía Cobo, chulísimas! Nos conta a historia de Muriel, que bota moito de menos a súa avoa, pero atopará novas aventuras grazas a xuntarse con Primo Raposo e a aparición dun misterioso leiteiro. Aparecerá cartas, leite máxico, notas segredas, un montón de historias divertidas e moi fermosas. Un libro para disfrutar con toda a familia. Vide connosco o lendo contigo. Vémonos este sábado. Eu vou tomando agora un poquinho de leite a ver se teña unha mensaxe secreta. Adeus, amiguiñas! Adeus, amiguiños!